Libro compilatorio de Luís Cebreiro. Este libro inédito é unha valiosa e orixinal escolma de documentos, fotografías, cartas, telegramas e recortes de xornais e revistas relativos á traxedia do Santa Isabel que don Luís Cebreiro, segundo oficial do buque, recompilou ao longo da súa vida. Foi cedido ao Museo de Ribeira pola familia Cebreiro a través da súa neta, Marisa Peña Cebreiro, no ano 2018.